Agora mesmo o Concello dispón de dúas parcelas municipais para a creación de vivenda. A parcela do Peri número 3, onde se poden construir 12 vivendas, a parcela dos Cendales, onde se poden construir 45 vivendas sociais. O BNG comprométese a pôr en marcha estes proxectos, nada máis entrar no goberno municipal. En breve poderíamos dispor de 57 vivendas de protección oficial. A creación de novo solo para máis vivenda protexida será un obxectivo do novo Plan Xeral. Potenciaremos novamente a creación de novas cooperativas que tan bo resultado acadou neste concello. Creemos na vivenda protexida, creemos en vós, porque en Baiona hai futuro, vota o BNG.